co máis noso, coa nosa llada, a nosa paisaxe, o noso territorio é un dos religiosos, dos lugares básicos da nosa provincia. Eu teño que agradecer a Plácido Álvarez, a un dos alcaldes que máis cree no territorio, que fan chegar propostas que evidentemente son sempre razonadas e que poñen en valor non só a línea, non só niños, sino que poñen en valor a nosa provincia de Ourense. E, por suposto, de agradecer a Pablo e a Sustinea ese traballo de concienciación ambiental, pero tamén de concienciación ourensá, que fai que descubra a través de diversas actividades, de roteiros, travesías náuticas, descobertas etnográficas, obradoiros, pois o que é o noso entorno, o que é o máis próximo, e o que é, sen dúbida, un dos nosos estandartes, que é